Ola a todos, benvidos a Galeretando, o novo podcast do Galicia Confidencial, que por se aínda non vos enterades, ou non estades moi enterados da vaina, que tamén pode ser neste novo podcast o que buscamos é falar con creadores de contido galegos, porque agora a verdade está bastante de moda isto de facer contidos para as redes. Así que, pois aquí estamos nós para laretar con eles. E no noso primeiro programa imos falar con Mario Brión, máis coñecido como Ola Son Mario nas redes, así que Mario, moitas gracias por vir a Laretando e, bueno, contanos, que tal estás? Bom, primeiro, o prazer é todo meu, que é o que se supón que se di así xeralmente cando che convidan a estas cousas así. E como estou? Bueno, a verdade é que estamos así unha hora un pouco difícil porque é a hora da siesta para a xente que estea vendo escoitando isto, pero ben, estou correcto. Estás correcto, vale, moi ben. Pois, contalle á xente que non te coñece, que non sabe nada de ti, que fas ti en redes? Pois a verdade que non sei. A ver, subo vídeos de cousas así gallegueiras, subo así cousas sobre minorías culturais e así, porque me interesa. Tamén un pouco así sobre xeopolítica, que tamén ten bastante que ver así cas minorías culturais, e sobre cousas gallegueiras, e sobre produtos culturais gallegos que me parecen cuestionáveis para falar merda deles. E así. A mí encantoume, porque eu documentándome aquí como boa xornalista que son, sobre ti nunha entrevista, encántame porque deixaches que ti comezaras a facer vídeos para evitar discusións, en plan, oye, mira, non me rayes, se queres saber tal, vaite ao meu vídeo e mira, o sea, foi algo así ou... A ver, bueno, sí que é algo así, pero foi máis tipo... Claro, obviamente, pois, eu desde sempre sí vexo que normalmente a xente pois, faime caso cando falo, non? Porque obviamente pois, son un home, entón, se és un home, pois, obviamente fanche máis caso cando falas. Ti non o poderás comprender, non é algo que... Non entendo, a verdad, non me pasa a mí eso, a verdad. Relatable content é así, pero os señores sí que lle pasa moito, que si ven que é unha persoa e si ten presentación así masculina, fañe moito máis caso. Entón sempre me pasaba iso, pero o que pasa é que, claro, obviamente, explicar e aprender a articular todo un discurso inteiro cada vez que queres facelo, que en plan, hipercansado, non? É mellor facelo unha vez, gravalo ben, argumentalo ben, e dicir, mira, este é o que opino sobre esta cousa, aí che vai. Podes consultalo cando queiras. Buah, que me parece maravilloso, Estou por facer eu eso simplemente para evitarme, o sea, falar con xente de todo o sempre o mismo, porque, vamos, é que... Sí, é que aparte a xente iso, que é hiperpesada, distías, sí, quere que lle expliques. E aparte, o peor non é iso, o peor é a xente que lle empezas a explicar unha cousa e de repente empezas a ver que se lle vai como a vista así pos lados, e como en plan, xa empezan a desconectar, é como en plan, a ver, non me vou aquí a matar a explicarche esta movida que é chunga para mí de argumentar e de articular todo a vez, para que ni siquiera me fajas caso. Así que, si queres mirar o vídeo con calma, non sei que, esa impresión, pois iso. Xa, Dios. É verdade eso de que non podes ver ou che dase un pouco de reparo ver o teu primeiro vídeo? A ver, non é o meu primeiro vídeo, son moitos, mas eu así non teño medo do cringe este, porque obviamente o cringe é algo moi relativo, non? O que a mí me dá cringe para outra xente é así, pois a súa vida perselle lexítimo hasta o día que morran, non? Entón, claro, a ver, eu acepto o cringe como un desarrollo, un desenvolvemento natural da túa persoa, non? Hoxe en día, pois, o que hoxe en día me parece lexítimo e guai e tal, non sei que, pois ao mellor dentro de 5 anos pareceme unha puta merda e pareceme, pois, eso que dá cringe, non? Entón, hoxe en día, pois, non miro moitas cousas das que xa fixen atrás porque pois, tampouco non ten así sentido, non? Pero a veces miro e dixo, tal, isto tal, e isto tal, e isto tal. Pero, bueno, a ver, o mellor que podía facer en aquel momento cos recursos que tiña e cos coñecementos que tiña. Entón, pois, tampouco non teño moito máis que reparar, non? É o que é, está aí e non pasa nada, ou seja, é parte do meu desenvolvemento vital. Xa, además, eu creo que eso nos pasa a todos, de mirar o que fixaches anos anteriores e decir que puta mierda é esta que fixen. Mirar os primeiros posts de Instagram. Xa, Dios, eu teños todos archivados, literalmente. Teños todos archivados. Ti és da xente esta así nova que ten cero publicacións. Non, teño, pero solo os bonitos. 4 ou 5, claro, os bonitos. É que eu empecé en Instagram con 14 anos e claro, época mala para empezar en redes, entonces... No, de verdad, moita vergonza, pero bueno, aí están. E unha cousa que me flipa e me dá envidia muchísima es que falas 6 puñetaros idiomas. Contándoos. Bueno, a ver, a certos niveis. Falar, falo, obviamente, gallego, español, inglés e alemán. Falar, bueno, portugués, portugués, por que non? Despois, danés, sei moitas cousas, pero non podo manter unha conversación normal con iso. E despois francés tamén estou aprendendo, pero tampouco non sei moito. Nada.
Nada, eu nin galego sei falar ben, pero vamos, nada, tonterías, Gallegos e así e xa está. Xa. Bueno, suficiente. Así. Levo unha época tendo que falar español, que horror, de verdade, que Sí. suplicio, Pero bueno, cosas que pasan. Pero pareceme curioso o de falar, por que danés? Mira, esta é unha cousa da que falo e pola que reflexiono moitas veces, así, que ten que ver, é un pouco así denso para agora mismo, así, pero vou intentar resumilo da maneira máis, pois eso, lixeira posible, non? Obviamente, toda a xente que aprende idiomas con un fin últimamente económico monetario, non? Obviamente, ti, se aprendes un idioma, é polo posible rédito económico que lle podes sacar no futuro, rédito económico, social ou que sexa, non? Por exemplo, se aprendes, obviamente, é lógico, non sei, ninguén che vai preguntar por que aprendes inglés, non? En plan, non é como algo que tal. E o mismo pasa con o alemán, ainda que non sexa unha lingua global que tal, obviamente, Alemanha, Suiza, son países que teñen moito poder adquisitivo, moito poder económico e moita influencia política tamén, entón é normal que queiras aprender alemán, pois por iso, non? Polas potenciais oportunidades que te estás abrindo económicamente, tanto que non sei canto. Que pasa con outras linguas que non teñen ese potencial? Pois que, diste, por que aprendes danés, tal, non sei que, diste. Bueno, pois porque, danés, concretamente, obviamente sempre hai unha razón para todo, non? Pero eu, concretamente danés, porque cando era así, adolescente, ainda hoxe, a menos grado, non? Pero sí que se estaba moi obsesionado cas culturas dos países nórdicos, en plan, con Suecia, Finlandia, Islandia, as Illas Feroe, tal, non sei que, non sei canto. Entón, dixen, a ver, que lingua nórdica estudo? E dixen, pois o danés, porque Islandia é unha antigua, e Groenlandia Groenlandia ainda forma parte da corona danesa, pero Islandia era unha antigua colonia danesa e ainda hoxe en día se estuda o danés como lingua secundaria, como lingua, como se chama? Secundaria non, como estudamos aquí francés, por exemplo, como lingua estranxeira. Entón dixen, pois estudo danés porque tamén o entenden ali, tal, non sei canto. Craso error, porque danés é a lingua máis diferente, en plan, fonéticamente, de todas as linguas nórdicas. En plan, o sueco, o noruego, o islandés son moito máis semellantes fonéticamente que o danés. Pero, agora como xa levo moito... Si, agora xa empecé, pois mira, xa seguimos. O dano xa está feito, así que é iso. Eu, ollo, que o danés non sei, pero na miña familia falan alemán. Eu, de verdade, ese é un idioma do demonio. Eu non entendo nada, o sea, é que é super difícil. Xa, é que de feito, últimamente estou escoitando moitísima música en alemán, porque hai moitísima a música en alemán é a hostia, o sea, encántame. E claro, moitas veces poñome a escoitar e dixo, se non supera absolutamente nada do que están dicindo, dixo, que só escoitas. Xa, sí, é que tal cual, o sea... Claro que hai moitos fonemas deses, así como, por exemplo, o galego hai moito xe tamén, moito si falas con geada e tal. Claro, é un pouco así duro de escoitar. Xa, de feito, falando do galego, tamén me foi xo gracia, porque moita xente pensa que ti non falas así, en plan que os teus vídeos... Odio, hiperboomers, tío. Odio, é que sempre son os mismos putos boomers que me veñen me dicir pero falas así na vida real. É como en plan, claro, pero ti que xente conoce na túa vida? En plan, tan distópico che parece que falas así na vida real? Ou seja, en plan, non é só para os vídeos, tal, non sei que. Diz ti, pero ti és tonto, en plan, que xa, é que a mí chamou moitísima atención, porque máis vino moitísimo de... pero falas así, tal, non sei que. Pois sí, retrasado, en plan, que pasa? Además que a mí, personalmente me parece tan raro, o sea, como para decir, pero de verdade falas así no teu día a día. Sí, é un xuxo, de verdade. Non sei que xente coñece a xente así na súa vida real, pero whatever. Tamén me gusta, me parece un pouco tal, porque sí, de Tiales e Remeiro, non? Sí, fajo, sí. Sí, é que eu xa solo ver isto, a mí xa me dá un dolor de espalda, decir, que ganas, Ti onde és? Ti non és da costa, non? Non, son daqui, de Santiago, son de Santiago. Ai, que horror, coitada. Moi ben, genial, empezamos ben. Sí, a ver, tocoume, non o vexín. Sí, claro, ao final tampouco non os colle, en plan, o que tocou. En plan, como a xente que é de Ferrol, pois mira, non lle ten que facer a pobre. Tocoulle xa está. É que é así de triste a realidade, pero bueno. Pero a mí, parece interesante un pouco, claro, eres da costa, entonces para vos será máis normal estas cosas, pero eu que son do interior, pois non sei, porque empezaches, canto tempo levas practicando remo? Pois mira, empecé porque en segundo da ESO o meu profesor de Educación Física era casualmente o alcalde, o presidente do Club de Remo, non o alcalde do Club de Remo. E díxeme, sí, tal, ti és grande, tal, podías ir polo Club de Remo, tal. E dixen, bueno, pois vamos tal, ali que tal. E desde aquela, desde que tiña 12 anos, deixei algún ano así polo medio e tal,
pero casi sí. Agora que o penso, en plan, pensando retrospectivamente, levo máis da mitad da miña vida remando. Buah, que fuerte. Que a verdade é que é algo no que tardei en plan en reparar e aceptar, así que son deportistas, en plan, dáme así como un pouco de vergonza allá de decir, non, pero son deportistas. Pero claro, levo máis da mitad da miña vida facendo deporte, competindo en deporte, non só facendo. Así que supoño que sí que serei así. A ti non se pasou como a min, porque a min na ESO, claro, para subir nota, dicíame de ir correr, e claro, eu iba a correr, pero quedei aí, non pasou de ir eses anos da ESO. Xa, pero que o remo eu crees que hai moitísimos, bueno, de feito hai moitísimos, sobre todo, de feito agora hai máis rapaces que rapaces incluso. Pero claro, que ves ti, en plan, vas polo mar, andas por aí as voltas no bar, a ver, pero en plan, é bonito, así, non sei. Pero non moi cansino, non cansa moito. Home, claro, a ver, pero para eso vas así a adestrar, e ao final de pequenos, as regatas son cortas, son 4 minutos ou así de regata. Que a ver, obviamente, pues tes que adaptar o esforzo, non vas a ir ao mismo ritmo tal 4 minutos que se tes que facer 20, como cando és senior tal, ao final todo cansa porque aplicas máis nun couso que outro. Pero eso, en plan, de pequeno leva, aparte vas casi cos amigos, fas así como... E aparte, nos deportes, bueno, supoño que en todos os deportes de equipo, pero, por exemplo, en plan, en remo e así sí que se fai como conexións así moi... non sei, significativas que a xente, porque é como en plan compartir un obxectivo común, todos dependen de todos, ti en plan entrenas tal, é como podes sacar en grupo, entonces o ser en grupo, claro. Hai máis aí... Si, sempre é así como unha relación así moi estreita, así que a xente, así. Ainda que despois do club de remo, pois non teñes nada en común, porque eso, hai xente que é, o que sei, xente que é albañil, outros son enxeñeiros, outros traballan non sei onde, outros andan ao mar, outros non sei canto. Claro, é un grupo así de xente moi diversa, así que se xunta, pois, que ten así por esa cousa. Xente moi random, hai que se xunta literal, a favor do remo. Sí, pero claro, se tes así ese nexo en común con eles, é así, non sei, está ben bonito. De cantas horas entrenas? Depende do... En plan, porque claro, vamos facendo ciclos en plan de carga, medio, descarga, tal, entón varía un pouco, pero sobre 2 horas... En inverno, 2 horas e pouco, así. E agora un pouco menos, que reduce un pouco, sí. Tardas. Entre todo, sí. En plan, facendo pesas, ergómetro, descanso, 2 horas e pouco. Nada, vamos, nadiña. Xa, bueno, a ver, como levo facendo toda a miña vida, como en plan, sí, bueno, vas ali, contas uns contos ca xente, miras quen está, faz unhas pesas, contas así que tal, que a ver a actualidade así do club. Está ben, é entretido. E agora que me dá moitísima rabia, eu non sei se me pasa só a min, pero que últimamente todo o mundo está facendo exercicio, se dá por aí, non sei se é a operación bikini esta que me toca mucho las narices, la operación bikini, pero me raya, porque claro, o exercicio que fago é subir as escaleiras da miña casa con suerte, entonces es como, pues no, porque ahora quedou de mala. Porque non teño ascensor. Claro, porque non teño ascensor, que se non pensábamos, e hai que, pues no, ahora me jode, porque que hago con mi vida? Pues, xa. E me jode, pero bueno. Además, bueno, cambiando de tema, ti tamén tes un podcast, sí, que está por aí un poquito abandonado, teño que decir sí, que... Xa, a verdade que me sinto, non me sinto hiper mal e así, pero sí que me din, ai, cando vas... De feito, ainda fun hoxe con Sara Seco a Ferrol, e dixeme, ai, tens que sacar outro podcast e así. E teño un podcast grabado desde Antroido do ano pasado, que disa? sin editar, porque me deu hiper pereza. Pero claro, o podcast estaba ben, e así era así un chaval así bastante así, en plan, non sei, elocuente e tal, é a verdade que tal. Pero sí que, aparte, moitas veces penso, digo, buah, tiño que falar a este para facer un podcast sobre X sitio tal, que tería super guai, ou sobre, este tipo super guai, este tipo de alemán que fala galego tal, estaría super ben telo no podcast, pero, bueno, sí, non me fixete sin dar preguntas sobre o podcast, pero bueno. No, pero bueno, é que, a ver, aquí todos nós estamos esperando a que volvas, así que vai-te poñendo unha fecha aí, porque hai que volver, Pero, bueno, o caso é, ti no podcast falas, pues, sobre identidade local, nacional, tal. E claro, falas pois con xente de Galicia, entre outra xente, pois sobre os seus sitios. Aquí hai, entón aquí temos que falar de Boiro. Porque claro, se eres de Boiro, ainda que tamén che digo, que putada ser de Boiro e apellidarse Brión. Xa, sabes o que é o máis chistoso de todo? É así, que a aldea da que son en Boiro, porque non son de Boiro do centro son nunha aldea que, bueno, está a 10 minutos andando do centro de Boiro, pero son de Brión. Chámase Brión, a aldea onde son. E apellidome Mario Brión, é como en plan... Pero bueno, casualmente, o sea, de onde son é da casa de meus avós maternos, non paternos. En plan, meu pai é de outra aldea, pero apellidese Brión e vivo ali en Brión. Chámame Mario Brión. Oye, pues que ben queda eso entón, O sea... Pero a verdade é que a Brión, bueno, a Brión o Consello pasaría algunha vez, pero nunca fun, así que... No. É que, claro, vou dicir, bueno, para unha... Tampouco non hai moito que... Xa, é que xa decir, a ver, non hai en Brión...
non tampouco te partes gran cousa, pero Claro. bueno. Entonces, agora vamos a falar, xa que teres de brión, que características, porque eso ti preguntas aos teus invitados, que características ten que ter unha persoa para ser de Boiro. Para ser de Boiro. Un día mandaronme facer unha recomendación nos diarios de algún sitio e recomendeille o mellor sitio de Boiro, obviamente, que é o Mesón Boiro. O Mesón Boiro é the place to be in Boiro. Ou seja, bueno, obviamente, se te podes imaginar polo nombre que tipo de establecemento é, non? Na verdad non callo, Non cae, o Mesón Boiro. Pois sí, obviamente é todo o que te podes estar imaginando, é así, pero é o mellor sitio de Boiro. Claro, recomendar ese sitio é reflexionar así un pouco sobre o que é Boiro. Non, Boiro é, pois iso, ir á roubacha, que é a roubar marisco na praia, e así, que ben, que estar a interesante. escapar así de vigilancia marítima e tal, pois eso, o cheo das drogas e así, porque obviamente houve sempre moito narcotráfico e tal, como calquera vila mariñeira e tal, pois iso, a vida mariñeira é así, que personalmente na miña familia non hai ninguén que sexa mariñeiro, pero iso tamén sempre marca moito, non? É un pouco así, claro, Boiro é destes núcleos urbanos que non teñen como unha relevancia así histórica moi grande, como, por exemplo, que sei, Padrón ou Rianxo ou, eu que sei, en plan, estas vilas, ou Noia, que son así como vilas máis antigas que tuveron máis relevancia histórica, pero hoxe en día, pois eso, Boiro a partir dos 80 pois medrou moito, é un dos núcleos de poboación así máis grandes e máis importantes do Barbanza, non? Entón é así como unhas destas novas identidades dun sitio novo que non ten así unha zona bella, en plan son edificios, pero sin máis, non sei moi ben, así máis ou menos. Un sitio así sin máis. A mí encántame. No, para ser de Boiro hai que saber un pouco de roubar marisco, porque claro... A ver, quen non colleu unhas ameixiñas para un arroz? Quen di unhas ameixiñas di 4 kilos? Claro, a ver... Poste a cañar así que tal, e empeza a chavir, diste, bueno, pois terei xa que estamos, a ver, non nos imos deixar aí, porque... Obvio. E tamén narcotráfico, eso, moi importante na costa, porque... Sí, que depois ves por aí uns chalés fermosísimos, diste, onde se leva E uns cochazos que dis, oye, mira, xa me gustaría a mí, pero bueno, encántame. De feito, pasouche algunha vez que así falando de contar, dicindo, mira, se eu son de Boiro, te dixeran, sí, de Boiro, porque hai en Boiro, así algún, non sei, comentario super random que dixeras. Sí, xeralmente a xente que me di de Boiro é de unha cousa que, a ver, pareceme lógica, pero nunca reflexionara así moi activamente, que é iso, xente que vai a Boiro para ir á praia e sair de festa, así que é como en plan, Boiro destino turístico de tal, pero claro, ao final, se ves desde Santiago ou desde tal, é un dos primeiros sitios que ten así como de todo, non? Porque, a ver, as praias non son unha maravilla, pero son grandes e amplas e podes estar ali en plan tal, non están super cheas, como se te vas o que sei, a Samila, Vigo ou algo así, que non caulle unha puta lata de sardiñas e tal. Pero, sí, xeralmente dime así, en plan, sí, Boiro, sí, coñezo, tal, así, de ir así algunha vez así en verán, tal, non sei que, e dixo, bueno, pois mira ti. Moitísima xente do interior, en plan, ten pisos en Boiro que diste, mima, claro. Pero claro, despois penso e dices, joder, obviamente, claro, se queren ir á praia un día, teñen que estar a conducir unha hora e pico, en plan, joder, cundille máis ter un piso e tal, e xa van aí cando queiren e tal. Pero bueno, xa. Tamén xe digo, as playas de Boiro, claro, como son de Santiago, pois quédame Boiro cerca para ir á playa. Entonces, sí, as playas de Boiro moi bonitas, pero a agua, aí non hai que se meta, de verdade, está congelada. Xa, depende de cales, hai algúns que están máis frías que outras, pero sí que está hiperhelada, así. E aparte, sabes o que pasa? Si vas a Ribeiro, así que son máis de mar aberto e tal, claro, hai olas e tal, hai moito máis mar, entonces, aínda que non te queiras meter, poste ao lado en plan, como na ribeira, en plan da praia e tal, venche a agua xa, pero claro, en Boiro non hai olas nin nada, que é dentro da ría, entonces é como en plan, tens que estar aí, xa, é un pouco así cansado, así, pero bueno, cousas que pasan. Aquí hai dos tipos de persoa. As que non se meten e as que se meten de chapuzón. Es que di, que non está fría, tal, está moi boa, tal. Amigo, pode ser o que queres, que non está boa, nin, vamos. Xa che digo, esa persoa di, no, está bonísima, que bonísima nin leches, que non sinto os pés, non está bonísima, no. Xa, chunguísima a peña, pero bueno, whatever. Chunguísima a peña. Eu non son dese. Bueno, de pequeno sí que, obviamente, de pequeno sempre é o mítico, en plan, veña, agua todo o día, tal, non sei que, pero agora, se me dá tal. E digo, bueno, estes días estuvo moi quente. Bueno, que pasa que aquí estuvo chovendo, dixeronme, pero ali estuvo así como en plan medio así bochorno e tal, que ven tormenta, pero ao final non veu, e estaba hiperquente a agua. Eu penso que non vai estar tan quente como estes días en todo o verán, Xa, además, supostamente, eu non sei, ti sabrás o mellor que en inverno dis que está máis quente. Claro, porque isto me pasa en plan cando está así o día trubado, así, porque eu creo que é pola sensación térmica, porque claro, cando fai moito calor fora, estás tamén moi quente, entón parece que está máis tal. Entón, cando está así máis ou menos, é máis fácil de meterte.
Eu son máis das que prefere quedarme na toalla e non pasar ese mal trago de ter que meterme e morirme en el intento, porque, de verdade, bueno, eu tamén quero saber se hai piques entre Boiro e outro tipo de concellos de cerca, tipo Rianxo ou por aí, porque, claro, aquí hai salseo, necesitamos salseo. Sí, claro, a ver, sempre hai piques, en plan diso, obviamente, pois é parte fundamental da cultura humana, non? En plan, ter así como grupos de poboación aos que, pois, decir, estes son máis tal, ou estes non sei que, ou estes non sei canto, ou estes non sei canto. En Boiro, de feito, bueno, agora xa non tanto, pero nos 2000 sí que era como, en plan, sí que, claro, de mítico das macro discotecas e tal, que a xente salía máis de festa tal, porque non había así tanto WhatsApp, nin tanto tal, e a xente vivía a vida de verdade, e así. Bueno, cosas que tiñan así os boomers, e así. E claro, sempre había todos os sábados pelea. Os de, claro, en Boiro está o Boiro Centro, e pois está tamén unha vila onde está o porto así máis grande de Boiro que se chama Cabo da Cruz, non? Que é así un núcleo de poboación importante que está así un pouco separado do centro urbano de Boiro. Eran os de Cabo contra os de Puebla, os de Ribeira contra os de non sei onde, os de non sei canto, non sei canto. Sempre había en plan así hostias por calquer motivo, por tal, non sei que. Era como en plan cultura boirense, cultura de... Pero que é unha maravilla, o sea, máis se tes tipo familia ou tal nun deses sitios, porque claro, familia se botan mierda entre eles, é que é unha maravilla pura, o sea, a min eso encántame. Sí, porque un mirou mal a moza de non sei quen e xa hai que ir ali ás hostias todos, a ver quen pensan que son, tal, botellazos así polo aire, buah, boísimo, boísimo. A ver, obviamente un pouco chungo e tal, se estás aí no medio, pero vendo así desde unha distancia e diste, buah, maravilla de fenómeno social isto é así. Pero claro, sí, sempre hai así estereotipos de tal, os da Puebla son así un pouco máis repipis así un pouco desvariados, tal, os de Ribeira uns analfabetos perdidos, os de Rianxo uns chungos, os de Noia tamén vai por Dios, sempre é así, algo que buscarlle ao gen. Os de Boiro como sodes? Os de Boiro, obviamente, os mellores, os máis normales, os máis civilizados, porque obviamente non me vou a considerar eu mismo un puto chungo, non, obviamente exteriormente supoño que o farán, pero iso. Que bueno. A min, o sea, o que me gusta deste tipo de piques e tal, e es que como ti sempre eres o bo, e aquí os malos son os demais, como... Pero, bueno, de feito, eu acórdome de, bueno, eu son de Santiago, pero a miña familia é de pueblos por aí, e de tipo de, sabes, isto de non te metas ca miña moza, non sei que e tal, e de que igual non acaba a cuchillazos, porque eso non tal, pero bueno, eso é un pouco machista, tamén lo he de decir. Xa, mítico, ou de, fodestesme a irmán, tal. Que non fodestesme, que a puta irmán fode coño que dá a puta gana, ti que pensas? É como chunguísimo. É que esas cousas ainda se dan hoxe en día, en plan, son hipernormalizadas. É xente que se cree en plan progre de todo, dixo, pero pau, que me foderon a irmán, pero, por favor, Dios mío, que puta noxo. Xa, Dios, tío. Asquerosísimo, pero bueno, cousas de heteros. Además, a min ahora en TikTok aparecen moitos chavales de, que sei, 15 anos, ou tipo así de... Sí, claro, es que quedé con outra e me la follé, e es como, de verdad, é que tan neandertal me parece ese tipo, esa palabra de me la follé, no, chico, no te la follaste. Xa, bueno, tamén había que ver o que lle chamaba fodera, porque, madre por Dios, moitos, mi madriña. Xa, toda a razón, sí, todavía, sí. E, bueno, ahora vamos, o que a min aquí me interesa, porque, vamos, ti estuvaches nomeada este ano os premios Mestre Mateo como mellor comunicador. Pero eso é todo unha mafia, un complot, eso é todo un complot, é toda unha corrupción toda, e non volvo a presentarme porque é todo amiguismo e corrupción. En serio, en serio. No, aquí suelta. No, dime ti. Eu xa acabei con isto. No, porque, o sea, a mí fíxome gracia, porque cando fixaron xa unha entrevista super seria, tal, en plan, bueno, esperaba esta nominación, tal, empezas ti. Moi mal ten que estar a gallega para que teñan que recorrer a min, non sei que, é que de verdade icónica. A ver, ou seja, jiji, jaja, pero entre broma e broma. A verdade xa soa. A ver, que non o teño que dicir eu, obviamente, pero bueno, a ver, non é así un known fact, é así que, moitas veces a galega ten así uns criterios uns poucos que tal para a xente que se lesiona para a súa plantilla, non? Tampouco non vou ser eu quen desvele aquí as verdades a voces, pero bueno, a ver, obviamente, en plan, pareceume así moi resaltable, así que me consideraran así para a nominación e así, en plan, pareceume así moi, en plan, claro, ao final son a primeira xente que non... a primeira persona que eso, que non ven casi da... Bueno, non sei se únicamente del de Galicia, pero que sexa en plan de crear de contido independente, supoño que sí que son o primeiro que fun nominado a un Mestre Mateo e tal,
bueno, iso, en plan, que estou moi agradecido si que recoñeceran o meu valor e tal, non sei canto. Obviamente, creo que se debería como se chama, de valorar moito máis o meu contido que, por exemplo, Esther Estévez, que obviamente é a única que fai é falar e fanlo todo. Obviamente que sí. Entendo porque ela gañe, é así, porque obviamente hai moitos máis motivos, hai moitas máis variables que entran en xogo que únicamente pois a calidade ou a pureza ou o traballo que ti fajas dentro dese contido, pois sí, obviamente, pero, bueno, eso. A ver, me parece tamén moi meritorio ti que non eres xornalista, o sea, ti estudaches publicidade. Sí, publicidades públicas. Pois, jova, tamén dicir, oye, mira, estou aí no medio de xente que deste mundillo... O sea, é que de feito, cando me chamaban para o fotocall, en plan, claro, tens que facer como 2 ou 3 fotocolles, non? Para cada cousa, de nominados, de non sei que, non sei canto. E dime, ves ti solo ou ven tamén o equipo? Eu como en plan, a ver, gilipollas, eu son o equipo. Eu son o guionista, eu son o produtor, eu son o editor, eu son todo, en plan, o de marketing, o de comunicación, son todo, en plan, non sei que tens que, non sei, pero bueno, en plan, bueno, a ver, estaba entretido, así. Pero bueno, iso, que ao final, pois iso, en plan, joder, que, en plan, para un proxecto, en plan, que fajo eu, en plan, máis ou menos de xeito así amateur e así, en que, bueno, pois, chega así unha certa repercusión, así de vez en cando, en plan, dependendo así como fluctúen, en plan, as audiencias ou os algoritmos e tal, pois, en plan, está ben que estivese nominado, así, non sei. Xa, pero tens razón que, a ver, con moito cariño aquí a Esther Estévez, que esperemos que veña algún día, jova, ti sí que faz todo, e ao final sí que hai xente que igual recibe máis recoñecemento que, bueno, lle dan un pouco xa todo feito. Entonces... Claro, a ver, o traballo de divulgación dos contidos e da cultura que se crea en Jallés e que, obviamente, pois, os organismos que debían de facelo moitas veces fano a moi contajotas e moi escollidamente, deliberadamente, de quen escollen de promocionar. Pero, bueno. Sabe que a min, claro, a min, jova, ti enteraste que te nominan? Eu entereime mirando o directo. Claro, pero ti non te avisan antes, en plan, oye, mira, que te imos nominar aquí e tal... No, de feito estaba mirando o directo, porque claro, fixen un directo para decir os nominados, e así. E de repente, xusto nese momento, cortóuseme. E despois, vin, en plan, refresquei, e pon, en plan, que me etiquetara a Academia Galega nunha publicación. E vou mirar e di, mira, estou aquí nominado con estes pavos. E di, mira, etiquetado. E propuxen, lol, non sei que, jaja, risa. En plan, no día sí que dixen, en plan, bueno, a ver, a lo mejor dixo, en plan, bueno, sin máis, pois o día, pois ahormaría, non? Pero no día sí que estuven así, dixen, mira ti, en plan, contento, así, en plan... Que interesante, isto de que valoren o meu traballo e iso, sí, en plan, vaya. Bueno, sí, está entretido, así, en plan, así como tal. Pero, entonces, te dolió un poquito que cando eso de, y el mejor, bueno, o mellor comunicador é Esther Estévez, te dolió. Tío, pasaronme moitísimos vídeos, en plan, unha pava, en plan, estaba grabando así, en plan, como tal, non sei que, cando era o momento, en plan, de dar o de mellor comunicador, e din, Esther Estévez, e di, tipo, joder! Así, que bueno! Cando estaba grabando así como reacción e tal, e di, tipo, joder! Que, bueno, a ver, claro, que tamén decía, en plan, pero de verdade que lle van a dar 2 días seguidos, 2 anos seguidos. É así un pouco chungo, en plan, non sei, en plan reparto un pouco. Pero, bueno, a ver, non sei, eso. A ver, que non dixo que non o merece, así, e que fajo, pois, unha labor tal e ben e tal, pero, bueno, iso. Sí, obviamente, claro. Vou abogar por mí mesmo, obviamente. Claro, aí está, en plan, sí, que moi contento, en plan, oye, non me vale eso de, que estou moi contento por ela, tal, no, porque aquí, no, eso non vale. A ver, sí que me alegro por ela e así, pero obviamente, pues, creo que me resou máis, obviamente. Claro, no momento de decir, joder, pues xa que estou aquí, pues podía levarlo eu, no? Seguro que, bueno, por lo menos... Xa que fin cun traxe da puta hostia, non como o resto de básicas que están aquí, que colleron un traxe do Zara. Eso, que quería falar do traxe, porque o traxe, moitos falaron de si María Mera, mellor vestida, tal, perdona, María Mera, non viron aquí a Mario Brión, por favor? Que María Mera encantó, bueno, de feito iba a facer un vídeo, bueno, de feito eu de facer, así, un vídeo en plan como fixo en plan Sara Seco, así comentando en plan os vestiarios en plan da peña, así, e claro, de María Mera sí que iba espectacular, amazing, así, pero dicía, non sei que, do mar, tal, non sei que, non sei canto, e claro, obviamente iba todo de negro, eu, wow, not María Mera posicionándose en contra da xestión da catástrofe do Prestige polo goberno do PP. Guau, ultra polémica. E dixen, porque dixen, non sei que do mar, iba todo de negro, e dixo, what the fuck, a ver, relacionamos un pouco aquí, e tal, claro, non sei, cancelada María Mera, non volve a traballar en Televisión Galicia na vida.
demasiado problemática. Nada, de verdade, vamos, xa. Pero si, o do traxe xa levaba así como tempo querendo facer un traxe así, en plan un pouco divertido e tal, non sei que, porque non sei, é que de feito outro día comprei roupa hiperestrambótica en ASOS, en plan toda de colores, en plan pastéis, hiper en plan tal, non sei que, pero claro, é que vexo e dixo, pero esta roupa é de puto payaso, pero despois poño eu, e xuroche que, en plan, que me en plan, dame como un sentimento así de euforia, verme así, en plan, como un subnormal payaso. E claro, despois penso, en plan, externamente, o que pensaría de mí mesmo se me vira así vestido a outra persona e diría, este pavo, neurodiverxente da hostia, este tan fatal da puta. Pero claro, véxame a mí, e xuroche, en plan, que me dá puta euforia, alegría de vivir. E diti, joder, pois mellor eso que non, que tal. Joder, e co traxe ese, o mismo, en plan, dixo eu, pois un traxe hiper divertido, encántame levar esta puta cousa, de Ronald McDonald, Capital España, o que sexa, non sei, gustaba moito. Xa, porque é o que diste, oye, que por exemplo, ojalá eu poder levar a roupa que me dera a puñetera gana, sentirme en plan super aí tal, pero volvendo a eso, claro, é que moita xente, seguro, sobre todo xente que non te coñece e tal, dicía, menudo payaso este, é que seguro que dixeron eso de menudo payaso este bicho aquí que van a ir a de España, porque... Tío, o mellor de todo era que me pasou dúas ou tres veces, non me acordo moi ben, señoras, en plan, rollo así co móvil, en plan, Sí, unha foto todo disimulado, hiperdisimuladas, era como en plan, é que estou vendo. a ver, señora. Despois por WhatsApp, isto de que leva unha hora, porque fan así, tipo de, mira este chico, como vai vestido, tal, é que estou no vendo, Sí, sí, pues a señora así super disimulada, está sacando a foto, eu como en plan, a ver, señora, mija, aquí detective non vas, mima, que tipas. Pero, bueno, é entretido, a ver, en plan, entendo así, porque sacan fotos e así, pero, bueno, pero tamén suda me apoyo, sabe o que te digo. Pero sí, además, o traxe estaba currado, que, oye, que hasta fuches en plan que che puxeran todo ben, pintaches os zapatos que eran blancos. Bueno, teño feito máis veces, porque tamén comprei unhas botas grandes que eran así blancas, porque eran máis baratas blancas que negras, e depois fun ao zapateiro tamén as pintei de negras. Pero claro, obviamente, pintar de blanco e negro é fácil, en plan, desde outro color é máis difícil. Así comprei os zapatos blancos e pintei os amarillos. A ver, obviamente, ainda non volví a poñer eses putos zapatos, porque xa me dirás ti onde vou poñer estes zapatos, pero ainda están aí, están ben pintados e de todo, Man de santo, se tedes uns zapatos blancos que queredes cambiarlle color, e do zapateiro que fan bolodín. E así tamén darlle traballo ao zapateiro, que pobres zapateiros que pobriños están faltos de traballo. Que, claro, pero bueno, o traxe, coño, ese traxe hai que volver a poñelo. Xa, pero claro, a ver, ao final, o que é un pouco así chocante é a combinación do traxe que a camisa e cos zapatos. En plan, claro, o traxe é un traxe vermello, a ver, é un traxe que destaca así, porque ten así como... No, pero todo enterito. Pero... Tens que volver a poñelo todo enterito. Bueno, veremos a ocasión, veremos a ocasión. Que te volvan a nominar o ano que van e lo volves a poner. Veña, hai que subir aí vídeos aí para ver se mo dan destas. Claro, tens que volver a facer o podcast. Tiene que facer campaña boa, de desprestixio a Esther Estevez e así, porque sí. Botar merda a ver se así claro, a xente lle colle... a revisar aí e tal, non sei que. A xente lle colle odio ou algo, porque claro, está moi querida aquí en España Esther Estevez. Bueno, a mitad, no, iba a decir que sí, pero no. A xente maior non te creas, Desti? Bueno, eu creo que en xeral a xente ten así boa actitude contra Esther, e non creo que fixe así nada que tal. Xa, pero o de... é que estado digo cho eu, a min... Xa, bueno, sí que hai xente que en plan que está un pouco así que tal, pero bueno, que ao final ela é a cara do proxecto, non é quen fai todo, é así, pero bueno. A min, falando outra vez do tema do traxe, es que a mellor do traxe foi a túa foto, unha foto que subiches con Ana Pontón. Es que o mellor da gana foi esa foto. O mellor de todo era un tuit que puxen a foto comigo con Ana Pontón e puxen algo tipo unha fan constitucionalista veume pedir unha foto. É verdad, vino, é verdad, é que icónico, o sea... E de feito, porque claro, obviamente, a ver, en plan, conóceme Ana Pontón, en plan, sempre que me falar así, non? E dime, ai, hola, que tal, non sei que, non sei canto, ai, sí, moi ben, tal, e ai, leos un traxe moi bonito, tal, non sei que, non sei canto, e así, justo tu traxe, tal, non sei que, e dime, ai, sí, en plan, hiper, en plan, político correcto, tal, ai, sí, eu non teño prexuicios, tal, non sei que, non sei canto, e dixo, mira, mija, se non estes ti, teño o seu, así que tampouco non teño que ti tal, pero non, sí, sempre super maja, así, a ver, Ana Pontón, en plan, así, super, tal. Falando así, bueno, claro, Ana Pontón coñecería la de alguén, de antes e tal, que me imagino e tal, pero coñeceches a alguén aí na gala que che parecera aí super borde, ou dicir, Dios, es que, Super borde ou tal, non sei.
No, a ver, a mí falarme sempre bastante mal, bueno, a ver, aquí un tal, non sei que, falarme sempre bastante mal dos que traballan no Land Rover, dos guionistas, así, que sempre me dixeron que son así bastante bordes e tal, non sei que, pero non sei, a mí sí que me fa, o sea, o Land Rover en sí non me fai risa, porque, bueno, obviamente teñen que adaptar pois, as súas habilidades así ao humor que lle que teñen así, pero a cousa que, en plan, o podcast que fan así de todo mal, bueno, non só eles, en plan, falarme mal de todos en xeral, pero en plan, o podcast que teñen así é moi gracioso, está moi ben feito, tal, non sei que, e non sei, comigo sempre foron así majos, así, en plan, fálame así, sin máis, que tal, non sei. Así que che falan mal dos guionistas do Land Rover. Ajá, sí. Pero que che din? Eu que sei, en plan, que eran moi bordes, que en plan non sei que están así, en plan, non falan con ninguén, tal, non sei que, non sei canto, non sei que ao final, pois mira, ao final tes afinidade con unha xente, con outra non, e ao final, pois para unha xente pode ser así borde, para outra xente, pois, sin máis, non? Obviamente, se és algo coñecido e así, pois é máis fácil que se fagan unha preidea sobre ti, porque xa teñen como unha expectativas ou algo así sobre ti, tal, non? Pero bueno, a ver, sin mal, a ver, todo o mundo somos todo o mundo, non nos pode caer todo o mundo, non lle podemos ben caer ben a todo o mundo, e tampouco pasa nada. De feito, bueno, a ver, guionistas... Eu non sei quen son os guionistas do Land Rover, o sea, que non é que sexan así de xente super conocida. Unha cosa que fales de Roberto Vilar, que, bueno, es conocido e te pode caer mejor ou peor, pero os guionistas, a ver, non sei Xa, hasta bueno, que están así un punto... pouco máis na sombra, así, pero bueno, sempre fan así, obviamente, cousas aparte de ser guionista, entonces, en plan, sempre se poden coñecer así un pouco máis. Pero bueno, en plan, así, A ver, bueno, quitando eses, eu creo que, non sei, ninguén máis. Bueno, a ver, sempre hai xente así que é un pouco, que xa é coñecemento popular, que son xente turbia, pero que leva aí toda a vida, en plan, sin máis. Pero nombres, dame nombres. Nada, que tampouco non te sei así, porque claro, a mí tampouco non me din así nada en concreto, así non sei. A ver, deixame pensar a gente turbia, así. Algún Non sei. actor, tío, algún así dese Algún mundillo. actor, que tal? Non, que tampouco non os conozo moito, así, non sei. Non sei. Bueno, a ver, algún presentador da televisión de Galicia, así, que xa se ve, en plan, que son así turbios e tal, pero isto iba así máis, en plan, a ver, é que eso, en plan, non todo o mundo vai ser jiji, jaja, hiperalegría e me vai caer genial, en plan, a ver, normal. O sea, se non, en plan, que faz? Todo o mundo somos amiguísimos, todo o mundo me cae ben e tal, todo o mundo lle dou a miña atención. Non, en plan. O peor, para min o peor é a xente super correcta, de decir, un queda bien, sabes? Esa típica persona de... Por exemplo, a ti seguramente xa han dicir, ai, Mario, que ben me caes, tal, que vídeos máis guas faz. O típico bien queda, que igual non sabe nin que tipo de vídeos faz, pero, sabes, de ese tipo... Xa diche, ai, non sei que, jiji, jaja, tal, non sei que, e con plan, sí, jaja, tal. Bueno, a mí sempre me dá un pouco de cringe que me veñen a falar así, que me coñecen e así, pero bueno, xa me vou así habituando e así, pero bueno, cosas que pasan. Bueno, sí, non sei de que estábamos falando. Desde o Diana, traxe, así, sí. do tal, non sei que. O sea, nos premios veuche falando alguén dicir, hola Mario, que alguén supuestamente famoso, conocido del mundillo, de hola Mario, que tal? E ti ni puñetera idea de quen era esa persona. No, bueno, estuvo ali, bueno, Pablo Meixi, pero bueno, xa o coñecía de antes, sí, pero bueno, agora é máis así famoso ou algo, tal, así, hola Mario, que tal, non sei que, tal, estuvamos ali falando, tal, ben, en plan, guai, moi majo, así. Sabes a quen quería saludar, pero non me dou tempo, despois non volvín a ver. Que fai esta de repugnante, a Mary Foss, esta, así, como se chama? Sí. O sea, é hipergraciosa, é a pava, ou seja, obviamente, plan, ten así como a súa personaxe, tal, non sei que, pero, en plan, mollese bastante. Eu creo que é super guai a pava. E que máis é así? Vin tamén a do... Bueno, isto é un pouco así, exposure, así. A tipa esta, non sabes que no Digo Cheo tamén fan como unha expresión con unha pava estadounidense que aprende galego, así? Sí. Pois, bueno, a pava esa, eu xa a conocía, e dixen eu, un día cando empecé a ver, dixen eu, mira ti a pava esta, a Cristina, tal, non sei que, non sei canto, porque conocía un tipo que vivía con ela, que era tamén a Estados Unidos, pero se marchou, non? E co tipo, en plan, sigo falando, en plan, leo moi ben, é moi majo, é moi o meu rollo, en plan, así que en plan, temos así como un humor así moi semellante e tal. E despois, en plan, de que fóramos ali aos mestremates, en plan, estamos falando aí ca Cristina tal, e dixome, Cristina, bueno, en inglés, vou así, bueno, sabe falar bastante ben español de gallego, en plan, preguntoume en inglés, Cristina, en plan, estaba así hiper confusa, porque dixome, en plan, pero Mario é así nacionalista español, tal, non sei que, por que levaba ese traxe tal? Era como en plan, ainda que este aprendendo gallego, ainda non aprendeu a coller retranca e así, pero bueno. É bueno. nacionalista español, xusto. Acabas de dar no clavo, xusto. A ver, gustame moito así a bandeira de España, así, porque ten así uns colores así moi estridentes, e gustame en xeral como a performance nacional de calquer lado, non? Ese de, en plan de intentar como emular así uns valores en plan de tal, non sei, pareceme así divertido, entretido. A mí o Viva España, buah. A mí cando di Viva España es que
Me encanta, porque a xente volvese loquísima. Ou tipo os mundiais de fútbol. Xa. Bueno, a ver, é que é eso, en plan, é sentimento de pertenza a grupo e tal, de reafirmar como unha identidade que tal, e así, pero bueno, está ben, en plan, deixo estar, se son felices. Sí, home, sí, claro, tal. E agora imos xa ca última parte do podcast, xa estamos acabando, e, bueno, prepárate, porque ahora estás que mollarte, pero un poquito máis. Sí, bebe agua, porque, bueno, vou un pouco contar o que vai consistir esta última parte, que imos facerlle 5 preguntas a todos os creadores de contido que pasen por Laretando, e, bueno, eles teñen que contestala. Que pasa? Ti, ao ser o primeiro, pois claro, non o podes pensar con anterioridade, porque os que pasen despois, se ven este programa, que espero que sí, pois xa o podrán pensar con anterioridade. Entonces, aí van. Antes de nada, bueno, a primeira de todas, contanos algo que os teus seguidores ou a xente así que te sigue e tal non sepa de ti, que nunca contaras. Mima, pois aquí isto hai que cortar, porque algo que non contara, que non sepan de min. A ver, alguna anécdota así random, aleatoria, que nunca contara que tal. Claro, non sei, é que tampouco non son demasiado transparente, non son así moi de secretismo, se agora algo que nunca contara, eu que sei. Pero isto se me dixeras antes se preparaba así. Claro, ves? É que ese é o problema de ser o primeiro, pero está tocado. Algo que nunca contara... Bueno, unha cousa así aleatoria, random, por dicir algo. Sí, claro. Odio as vieiras. Odio as vieiras. Miña nai era das míticas, non é como agora as nais hippies da crianza hippie de agora de no, que solo coma o que queira e despois o que queira que o deixe. No, había que comer todo sempre, non? Entón, sempre me obligaba a comer as putas vieiras. Eu xuxe que, o sea, agora como máis ou menos, pero xuxe que as odiaba. E un día, en plan, force feeding me, en plan, dixe, pero come tal, que proba que che gusta tal, que non me gusta. El a darma, xuruche, que comí 2 ou 3 bocados e tuve que ir a vomitar, que me daba puto noxo, en plan, que me daba puto noxo, non me gusta nada. E nada, eso, que non me gustan as vieiras. Está. Buah, pero eso de come, que seguro que che gusta, eso dino todas, pero que todas, non me gusta, xa probei, solo o cheiro non me gusta, que me fai puto... E nada, tuve que ir vomitar porque a señorita quería que comera. Mira, pues mamá, o que fixaches, pero nada. Pero ahora cómelas. Temo que me chistan, pero bueno. Xa, eso de xa hai compromiso. Sí, en plan, están aí, bueno, diste, cómelo porque así ten valor nutricional e de todo, pero, sí, claro, pero por justo non. Pois vamos, entonces, ca segunda pregunta, esta é fácil. Que é o teu creador de contido favorito? A ver, obviamente eso fluctúa co tempo e así, pero bueno, hoxe en día é un señor que se chama Aaron Seng, Aaron VGC Seng, que bueno, VGC é VGC, é o que en Pokémon os combates de dobles. Sabes, xogaste jogos de Pokémon? No. Dios. Bueno, podes xogar de un e un Pokémons ou de dobles, non? Entón, xogan 2 Pokémons contra 2 Pokémons. E, obviamente, pois, hai competición sobre iso, en plan destes dos eSports, dos eSports que tal, e, bueno, un xogo así de estrategia e tal, e xente, pois, eso, que leva aos campeonatos uns Pokémons, sí, e despois que, outra xente faz estrategias para derrotar eses Pokémons concretos, e tal, non sei que. E miro sempre todos os días vídeos de Aaron Seng. En serio, todos os días? É un rapaz así, bueno, seus pais creo que son chinos, pero ele é de Nova York, é así, e está aí. E aparte que é hiper, porque claro, normalmente eso o choro do gaming é así, é unha cousa moi predominante de señores heteros, non? Señores heteros que falan non sei o que, non sei canto, e claro, el explica todo hiper ben, todas as estrategias, todas as cousas, as dinámicas en plan de xogo, e fala sempre así, nun tono así moi calmado, tal, non sei que, non sei canto, e aparte é hiper elocuente, hiper tal, e sempre encántame mirar a Aaron Cybertron Seng. Entón eres fan de Pokémon? Sí, claro. Sí, claro. Son moi fan de Aaron Cybertron Seng. Aí, que quede bendito fan deste señor, que eu non o conozco, pero normal, porque é un Pokémon, a verdad, me dá moitísima pereza. E, bueno, obviamente, la gustame moito outra xente, pero, bueno, para dicir alguén, a ver, que se dixo alguén jalejo, así sempre dis, dixe un non dixe a todos. Non, dixo ese, non me meto en que dixe 5 horas. E pois digo, sí, porque di este, non sei que non canto. Non, pois ahora, lo siento, ahora vas ter que dicir un. Un gallego, a ver, sí, claro, un gallego.
Quen pode dicir? Wismicho, encanta. No, por favor. O Xocas tamén o que A verdade que faltaba. non. A vos ainda se vive o Wismicho, supoñen que sí, non? Sí, supoño que sí. A ver, creadores de contido en gallego, quen é alguén hipergracioso? Bueno, non é unha creadora de contido per se. Bueno, Sara Seco non ten suficiente crédito polo graciosa e that girl que é. Sara Seco is the true diva. The true diva who works it. Sara Seco é moi graciosa. E tamén unha señora que, bueno, é amiga miña e así, que non é creadora de contido per se, pero que se chama Helen Superstar, que é unha señora do Bierzo, en plan bueno, do Bierzo, en plan de León, que fala gallego e hiper graciosa. O que pasa é que non é creadora de contido, pero bueno, hiper graciosa. Tamén nos sirve. E agora, claro, se falamos de favorito, temos que falar tamén dun creador de contido que non soportes que che caia mal ou que dis por que esta persona está haciendo isto. A ver, non sei, xeralmente sempre son así moi non benevolente. Bueno, son moi paternalista así en xeral. Son moi paternalista, a verdade, recoñezo. Pero alguén que non me guste ou que non entenda moi ben así porque que tal, pois non sei, en plan... Non sei, a xente que fai en xeral humor para xente hetero, que é como en plan... que, a ver, entendo, a ver, hai moita xente que lle fai gracia iso, e, bueno, a ver, pois, é o seu percorrido vital, o que lle fai risa e tal, pero a mí é como en plan, bueno, pois nada, a ver, será aquí, hasta aquí chegará o desenvolvemento humano desta persoa. Pero un nombre, por exemplo, como este, da Rechi, ou como se chama, que todo día se odia, o tiktoker este, hai un tiktoker que todo día se odia, e eu, a verdad, non sei quen é, pero é moi conocido ese tío, e claro, é o que dis ti, tipo de moi hetero, de... e es como... Xa, non sei, así un nome concreto, é que non sei, tampouco non o sigo, non sei os nomes de xente concreta, así. Pero, bueno, non sei, hai moita xente, a ver, non sei. Non sei, alguén que odie... A ver, non sei, aquí odiar é moi fuerte, en plan... A ver, odiar tampouco, parece... É iso, en plan, que cando hai alguén que dis ti que pode odiar xente, o que penso non é odiar, o que penso é mima, coitado, que solo lle deu a cabeza para isto. En plan, pero non sei, non son así moito de odiar, non son ni moi rencoroso, en plan, simplemente xa non me acordo de algo así malo, así que non tal. E algún creador que penses que está sobrevalorado? Sobrevalorado? Non sei. A ver, non sei. A ver, estes que fan en plan como que son en plan que fan como TikToks e cousas desas que o único que fan literalmente é recrear en plan trends e cousas que se fan outra xente en outras linguas ou tal, eles fan o puto mismo porque teñen que seguir alimentando en plan a máquina e tal, pero iso, en plan, ese tipo de xente que como en plan, a ver, un trend de vez en cando, a ver, está ben porque claro, a ver, é participar na cultura contemporánea, non? Pero como en plan, basar a túa existencia única exclusivamente en cousas desas, como en plan, a ver, un pouco máis de recorrido, un algo, en plan, tío. Xa, eu conozco, hai xente que me sale, joder, é que non sei por que me sale esta xente en TikTok, pero salve, que xente que fai sempre os mesmos bailes. O sea, que igual está un mes subindo cada día o mesmo baile, que é como, tío, pues, xa que o teu contido de bailes, pues cambia un poquito, pero é como sempre unha nova mismo. coreo, un algo, un chacachá, un novos pasos, pero non. Sí, é como, claro, o tema dos trends tamén, hai xente que basa o seu contido en facer trends que, oye, bueno, si lles vai ben, pues genial, pero un pouco, non sei. E xa, por último, aquí vamos a entrar en un tema que, claro, como nós temos complejo de la resistencia, non imos preguntar por agora por relacións sexuais, por agora ainda non, Podes preguntarme que me insuda. Veremos no futuro, pero sí, cantos cartos estás no banco? Cantos cartos teño no banco? Sí. Teño que dar un número concreto. A ver, se non o sabes concreto, danos unha horquilla. A ver, déxeme mirar. Mira. Bueno, podo dar unha aproximación. A ver, é que é un pouco así. Claro, mira, a aproximación, home, tampouco che vayan agora hackear ou algo. A ver, unha cifra entre... a ver, canto podo decir? Tampouco me vayas aí de 100 euros a ver. Sí, entre 30.000 e 60.000. Ostras, carajo, esa horquilla é un pouco grande, podía ser un pouco máis específico, pero vale, me vale. Suficiente. A ver, tampouco, coñezo moita xente, hai moitos amigos e tal, así que viven o puto día, e tamén coñezo xente pois, que ten xa para comprar unha casa, ou seja, sí, pero bueno.
xa, claro, como, a ver, como todo o mundo tal. Pero bueno, entonces, pues nada, hasta aquí o primeiro episodio do podcast. Moitas gracias, Mario, por acompañarnos. A vostedes e así polo convite Polo e así, convite. cousas desas. E nada, pues moitas gracias a todos os que chegastes hasta aquí. Esperemos que vos gostara que tiverades pues, aquí un rato entretido, de risas e tal. E nos vémonos no próximo episodio con máis e mellor. Chao. Chao, cale a miña cámara. Calquera. Tolla a todas. Hola, chao.